A comunidade educativa do Colexio de San Andrés de Xeve e a Asociación Stop Accidentes súmanse aos colectivos que se opoñen á construción do segundo treito da A57. Stop Accidentes desde hace unos años ha estado haciendo un proyecto en el entorno del CIP de Xeve, gracias justamente a la ayuda de la Xunta de Galicia, ACSI, el Concello mismo, que nos invitó a hacer ese proyecto de entorno escolar seguro y saludable. Y lo va a destruir una autopista. Le va a quitar calidad de vida a todo el entorno. Entonces, construimos por un lado, destruimos por el otro. Sinalan dende AMPA que o centro se atopa nun enclave privilexiado rodeado de natureza que se vai ver gravemente afectado pola construción da autovía. Tamén temen as molestias que unha obra desta envergadura pode provocar nas clases. Como 10 años peleando para que se haga la senda peatonal, para que se mejore lo que es la seguridad vial en la zona del colegio. Se va a hacer una rotonda, se va a hacer la senda y ahora esto tira todo el trabajo que llevamos 10 años haciendo desde el AMPA, desde la dirección del cole. A presidenta de Stop Accidentes non agochou tampouco a súa sorpresa porque o Concello de Pontevedra apoia a construción desta infraestrutura que dixo non encaixa na aposta que Miguel Anxo Fernández Lores encabeza dende a súa chegada á alcaldía. No seu lugar, Picard apostou polo arranxo das estradas secundarias. Sería una buena idea invitar al señor ministro a que venga a pasear por Galicia. Le invitamos a tomar un pulpo, pero antes le hacemos pasear por el río Lérez, ¿no? Le llevamos por nuestros caminos para que se dé cuenta que proteger la vida de los ciudadanos es darles vida con carreteras seguras, y las carreteras seguras tienen que ser las que dan servicio a los ciudadanos. Pola súa banda, dende a plataforma de afectados instaron os grupos políticos a realizar un seguimento ante o Ministerio de Transportes dos acordos adoptados por unanimidade no Concello e na Deputación de Pontevedra. Tamén piden ao Parlamento galego que secunde estes acordos e ao delegado do Goberno en Galicia que defenda os intereses dos veciños en Madrid.